Ola, na clase de hoxe seguimos falando dos animais invertebrados e a quenda das medusas, das anémonas e dos corais. Empezamos! Artrópodos, moluscos, vermes, medusas, anémonas e corais, equinodermos e poríferos son todos animais invertebrados. E na clase de hoxe imos falar das medusas, anémonas e corais, sobre todo das súas características comúns. Aínda que estes tres tipos de invertebrados teñen formas moi diferentes, posúen características comúns. Olla aquí un coral. E nesta imaxe, unha medusa. E nestoutra, unha anémona. Imos entón coas características comúns. Primeira, teñen un corpo en forma de saquiño cun só orificio rodeado de tentáculos. Segunda, o corpo é brando, agás algúns corais que posúen unha dura coiraza. Terceira, o seu corpo forma unha perfecta simetría radial. Simetría radial, que é isto? Estes animais teñen simetría radial porque todo o corpo parte dun punto central e, ademais, hai un patrón que se repite no mesmo. Simetría radial na anémona, podemos ver nesta imaxe. Cuarta, case todos estes invertebrados son mariños e viven en augas cálidas. O frío fai que morran. Quinta, agás as medusas que poden nadar, o resto viven fisas ao substrato mariño, é dicir, ao fondo do mar. Sexta, son animais carnívoros. Para cazar as súas presas, utilizan os seus longos tentáculos. Ata aquí a clase de hoxe, na que tratamos destes invertebrados, das anémonas, das medusas e dos corais. E agora tócache. Investiga. Os corais acostuman a vivir en comunidades?
Cando vemos un coral, realmente non estamos vendo un, senón centos deles que se agrupan para vivir en colonias ou comunidades, coa fin de alimentarse mellor e, sobre todo, protexerse dos seus depredadores. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!